Bos días, atopámonos no Centro de Emerxencias 112 Galicia, xunto co conselleiro responsable das emerxencias, despois dunha longa noite, que o primeiro que quero facer é agradecer a todas as persoas que estiveron traballando dende que se produciu o apagón onte sobre as 12 do mediodía, un poquiño máis tarde, e que a día de hoxe siguen traballando para conseguir restablecer o 100% a normalidade. Por tanto, moitísimas gracias tanto o persoal dependente do Goberno Central, delegado do Goberno, dende que asumiron en situación 3 a coordinación da emerxencia, estivo traballando xunto cos efectivos a UME, que se desplazou aquí durante a Unidade Militar de Emerxencias durante a noite, por suposto todo o persoal da Xunta de Galicia, diferentes departamentos con competencias en materia de sanidade, de educación, de política social, todos que estiveron traballando, e tamén un agradecemento moi especial a todo o persoal técnico que durante a noite, durante as primeiras horas da noite, estivo traballando e aínda sigue para restablecer absolutamente, ás veces incluso de xeito manual en lugares moi dispersos, o servicio eléctrico. Moitísimas gracias a todos eles e moitísimas gracias tamén en xeral ao pobo galego, que creo que é unha situación complicada, inédita, da que non tiñamos experiencia, afortunadamente, a toda agora, deu un exemplo de civismo, de manter a calma nun momento moi complicado e de demostrar que cando vimos este tipo de situacións sabemos comportarnos tamén como pobo. Moitísimas gracias, era fundamental que houbera este comportamento e se produciu. Dende primeira hora da mañán estase xa a recuperar de xeito paulatino a normalidade. Rede Eléctrica nos informa que neste momento ao redor do 97% do suministro eléctrico está recuperado. Falamos de máis de 1.800.000 suministros, dos cales quedarían por restablecer, e se sigue traballando nelo, algo máis de 50.000, 52.000 por ser máis precisos. Todos os hospitais contan con luz eléctrica neste momento. Ao longo da noite se lles foi suministrando combustible, perdón, a aqueles que o necesitaban para seguir mantendo a través de xeneradores actividade eléctrica. Se foi repartindo tamén gasoil nas residencias onde era necesario, mesmo a tres delas se suministrou oxígeno que necesitaban para as persoas que estaban alí aloxadas. Leváronse ademais a cabo tres traslados dende residencias a hospitais cando se terminou que foi necesario. Tanto os dous números de emerxencia que dependen da Xunta de Galicia, o 112 e o 061, están funcionando con normalidade, sen que neste momento, ata este momento, se teñan registrado incidencias graves. En canto aos centros escolares, onte, ao redor das 8:30 da tarde, e ante incertidume de non saber cando se iba a recuperar o suministro eléctrico, se recuperou avanzada a noite, se tomou a determinación de suspender as clases, tamén baseándose nunha necesidade naquel momento de racionalizar o combustible. Galicia é a comunidade autónoma con unha rede máis extensa de transporte escolar, polo tanto, nese momento tomouse esa determinación. Non obstante, neste momento todos os centros escolares en Galicia, como as escolas infantís, estarán abertas, non para a actividade lectiva, pero sí para que aquelas persoas que por necesidades de conciliación teñan que deixar alí os seus fillos e fillas, que saiban que estarán abertas e haberá esa posibilidade, aínda que non se desenvolverá actividade lectiva. Podemos decir que Galicia viviu con normalidade, coa normalidade coa que se pode vivir esta situación que ninguén coñecíamos, esta normalidade, cunha normalidade que, insisto, é moi de agradecer. Polo tanto, si as cousas siguen evolucionando como parece, insisto, 97% do suministro recuperado, centros esenciais funcionando con normalidade, nunca deixaron de facelo, afortunadamente. A decisión do Goberno galego é, nunha reunión que manteremos ahora, según me transmite o delegado do Goberno, ao redor das 11 da mañán co ministro do Interior, solicitar recuperar a situación 2, polo tanto, agradecer a coordinación que se fixo dende o Goberno Central durante estas últimas horas e volver a esa situación 2, que se podría volver a facer a coordinación dende a Xunta de Galicia. Entendemos que E o carácter nacional da emerxencia, que sen dúbida existía onte a última hora ao día, cando tiñamos esa incertidume respecto á duración e o alcance, agora, afortunadamente, todo isto está cambiando para mellor e, polo tanto, a nosa intención é volver a solicitar o pase á situación 2 e, polo tanto, a coordinación da situación dende o ámbito autonómico, insisto, agradecendo todo o traballo que se ten feito e creo que a excelente coordinación que tuvemos durante estas horas. Tempo haberá, e, lóxicamente, todos queremos saber o que sucedeu, todos temos que extraer ensinanzas desta experiencia que vimos nestas últimas horas. Primeiro, xa digo, para saber cales son as causas, creo que isto é ineludible, imprescindible sabelo, e segundo, para intentar, na medida do posible, ogallá que non vivamos nunca máis unha situación así, pero xa viviramos, intentar paliar os efectos o máximo posible. Por lo tanto, moitísimas gracias, insisto. Gracias ao pobo galego polo seu exemplo de normalidade nunha situación moi complicada e gracias pola confianza nos servizos públicos que en situación moi difíciles, en situación moi difícil como a que experimentamos durante estas últimas horas, funcionaron coa normalidade que era posible dentro dunha situación tan tremenda. Moitísimas gracias.